sabor. Ten un moi bo sabor. E despois tampouco necesita moito tratamiento, vai bastante sobrenatural, Sirve para como pataca que tanto podes cocer en blanco, como para guiso, como para tortilla. A que solemos traballar nós é a Kennedy. Nós temos estes porcos que chamamos os do ano, que depois teñen 14, 15 meses. É unha carne feita a base de tempo con verduras tamén. Verduras e farinha. E o pienso ao principio nomais un pouco para que arranca. O repolo xa os teremos clientes, quer sentir que non é... Esa non tiña grabado, Que pena de repolo. mira como comen aí. No, pouca fame hai, Mira, Xa se ve que está... levantar xa... No, aí logo vai, empezan xe... Pero son esta carne, xa digo, é algo especial. Fame hai pouco. Os calabacíns encantan. Sí. Oh, soñanos, os calabacíns soñanos. Debería ser dulce. Son bonitos, son, Sí. Son largos. Son largos, a máis veces que non é... Unha desa de touciño que ves que carga. Non, aquí carga. touciño nada, Aquí este, non sabemos ese touciño que vai que freva pajada, que ese non cocido é riquísimo. Sí. Que é tipo panceta. Aquí touciño non hai xa, Ese touciño non hai. E depois outra cousa, onde se nota moitísimo na calidad, é tamén o pouquiño touciño que teñen. Facemos rinchóns, como antiguamente. E falos na sartén, e tóstanse. Porque a carne da granja, ou carne con pienso, non sei se o tendes visto ou oído, iso queres facer rinchóns, e no medio, queimalos todo de redor. Pero no medio nunca se che van a freír, Iso fai un forjullo para arriba, pero queda sempre verde. E non saben nin... Pero os rinchóns, isto é riquísimo. Nos porcos son bonitos, Non, mas se ve que é... Pois mira, sin fame, pero o repolo vai igual. Están bonitos, están.